Os Bolechas. 20.000 leguas baixo dos mares de Lugrís no Museo Masó. Os Bolechas están a dormir. Menos Chispa, que pasa as noites cun ollo aberto. Ei, Braulio reméxase moito. Seguro que está a soñar con veleiros e baleas monstruosas. Claro, hoxe foi visitar a fábrica Masó de Bueu, coas nenas e nenos da súa escola. Ei, espertade! Vou vos contar o que acabo de soñar. É un soño fantástico, berra Braulio. Soñei que andaba de noite pola fábrica Masó e atopei un señor pintando. Boa noite, son Lugrís. Vivo nun cuarto da fábrica de conservas Masó. Jeje, díxome. Eu era monicroqueiro e pintaba os decorados dos monicreques. Agora decoro este comedor da fábrica. O señor Lugrís pintou de contado un submarino e metémonos nel. Percorreremos 20.000 leguas baixo dos mares e ti serás o meu grumete, díxome. Eu era o grumete e o señor Lugrís o capitán. O resto da tripulación erades vós. Carlos encargábase dos anteollos, Pili e Loli do compás, Sonia dos farois e Tata e Chispa do cronómetro. Inmersión! Ordenou o capitán Lugrís. E o submarino somerxeuse nas augas do océano. Polo periscopio vimos como nos despedían peixes voadores, medusas e cabaliños de mar. Ao chegar ao Océano Índico, cruzámonos coa caravana dos Reis Magos de Oriente. O capitán Lugrís saudounos coa bocina. Abú! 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 No mar dos Sargazos vimos un galeón afundido no fondo dunha sima. Imos exploralo, igual ten un tesouro na bodega, dixo o capitán Lugrís. De súpeto, saíron do galeón unha balea unicornio e unha serpe mariña. Virade a estribor, a toda máquina! Berrou o capitán Lugrís para esquivar os monstros. Logo saíu co escafandro e asombrou a serpe e a balea cun monicreque con cara de lobo. Que risa! Despois de percorrermos 20.000 leguas, emerxemos. Estábamos outra vez en Bueu. Braulio deixou pan pos sus irmáns. Eles tamén queren soñar coas cousas de Lugrís. Os Bolechas érguense cedo e marchan correndo ao Museo Masó. Van ver as pinturas e todas as cousas de navegantes que Lugrís meteu nos seus cadros. Os Bolechas. 20.000 leguas baixo dos mares de Lugrís no Museo Masó. Hai case 100 anos os irmáns Masó converteron unha das súas bellas fábricas de conserva nun museo, onde reuniron moitas cousas antigas. Esas cousas fálannos das expedicións polos océanos e dos ataques dos temidos corsarios cando os grandes barcos de madeira sucaban os mares movidos polo impulso do vento nas velas e daban a volta ao mundo guiándose polas estrelas. Tamén gardaban neste museo moitas cousas que nos ensinan como as industrias pesqueiras e conserveiras cambiaron a vida da xente das vilas mariñeiras e como en Galicia se cazaban grandes baleas. Un día chegou Urbano Lugrís e os Masó pedíronlle que decorase as paredes do comedor da fábrica, pero el sempre que podía escapaba para o museo. Alí, rodeado de todas aquelas cousas maravillosas, pintaba e soñaba que era un bello mariñeiro que navegaba cara ao fin do mundo, que se enfrontaba a monstros mariños e que descubría galeóns no fondo do mar. Agora o Museo Masó vai facer posible que Lugrís regrese á sala onde empezou a pintar mentre soñaba.